A clase máis divertida grazas ao profesor máis magnífico que existe neste planeta Terra. Chámase Anxo Guerra, está con nós. É de Luar. Aclaramos logo, señor director, a ver, que atención. pasa ca festa. Sí, porque hai xente que estará dicindo que é unha broma e non é ninguna broma. Eu pensaba como a vostede, pero Juan, o profesor de religión do Sánchez Cantón, aclaroume e díxome, mira, o venres despois de Corpus sempre é o Sagrado Corazón. Correcto. E este ano, excepcionalmente, cadran no día de hoxe o Sagrado Corazón e San Xoán. Entón, a Igrexa nos actos litúrxicos na misa a quen lle dedica dos dous? Pois ten prioridade o Sagrado Corazón porque é Deus frente ao San Xoán, que é un santo. E entón que se fai? Entón, cambian para o día de onte, nas celebracións religiosas, o San Xoán. E hoxe queda o Sagrado Corazón. Hagas, excepto aqueles países, nacións, povos, sitios que teñen de patrón a San Xoán, que aí o cambio é o Sagrado Corazón. Eles quedan o 24. Por exemplo, en Carballo, que ali o patrón é San... En Carballo, hoxe é San Xoán. Hoxe é San Xoán porque é o patrón. Pero nos lugares donde non é San Xoán... Bueno, digamos que o San Xoán é... Pero na celebración religiosa, na misa, naquelo... Exacto. Bueno, estamos... A ver, tampouco tiña tampouco Bueno, oye... Cuidado. Ou seja, que depende do sitio, os meigallos que fixemos, o salto da Vale cachorela... todo, eso vale todo. Vale sempre, non? Porque ademais, San Xoán é un dos santos máis importantes, tanto que lle dá nome ao mes, que podemos decir xuño ou San Xoán, porque é mes de grandes santos. Miren, xa empeza que polo Santo Antonio, Santo Antonio verdadeiro 17 de xaneiro, se a súa festa lle fan o 13 de San Xoán, pero realmente son dous santos. O de xaneiro é o Santo Antonio Abade, o patrón dos animais, e o de xuño é o Santo Antonio de Padua, que ali morreu, ou tamén Santo Antonio de Lisboa, porque ali naceu. Hai moitos anos que lle escoitei a un paisano en Lisboa: se Deus non fose Deus, Santo Antonio sería Deus. Mira, E o San Xoán ten unha característica tamén moi propia. Sí, tamén moi propia, porque tamén me dixo Juan que é o único santo que se celebra o día que naceu, porque nosotros celebranse o día que morreu. Pero como San Xoán era o precursor de Xesucristo, por eso se celebra. Ves, cantas cousas Un grande aprendeu. santo. Está unha clase bárbara, Ademais, hoxe imos decir uns cuantos refráns, porque San Xoán está cheo de refráns.